Nunha noite como esta, todo sabe ben, pero sempre hai viandas que prestan máis que outras. Os peixes e os mariscos son, como manda a tradición, do máis demandado. Tomen nota. Camarón negro e cigala. Lubina, rodaballos, lenguados. E claro, a máis demanda tamén máis prezo. Nas últimas horas previas á cea de Noiteboa, moitos deles disparáronse. Camaróns a 45, isto o bogavante a 30, e despois a cigala estuvo a 65 e 70, vale? A merluza subeu bastante, o abadexo non moito, pero bueno. A lubina nada está igual, o rape subeu 2 euros, a vieira sigue igual e o lenguado subeu bastante. O lenguado subeu sobre 8 euros en kilo. O boi a 16, a nécora da ría a 70 e 50. O bogavante a 50, camarón ovo a 150, a 90 e 50. Outro clásico destas datas é o bacallau. A pesar de que sega a ser un prato moi típico e amplamente estendido nunha noite como a doxe, o seu prezo mantense. Andaba hoxe entre os 10 e 15 euros. Con colliflor ao forno é unha cousa exquisita. Este bacalao sale en lonchas riquísimo. Ten fenómeno, Os mercados e as prazas de abastos foron hoxe un ir e vir de xente na procura dos mellores produtos cos que deleitar os padais dos familiares máis exquisitos. A última hora desta mañá na praza de Vilagarcía, por exemplo, xa escaseaban algúns produtos do mar. Nun día como hoxe, que máis e quen menos aproveita para botar a casa pola ventá, porque, como se di nestes casos, máis vale que sobre ca que falte. Un poquito de centollo, unas vieiras, unos langostinos y una poquita de carne y después turrones, mazapanes. Vamos a tener unas almejitas, unos langostinos y una carne, supongo que al horno. En resumidas, un poquito de dulce y listo. Langostinos, bois, ameixas, capón, vieiras. E que xa se sabe, a Noiteboa é sinónimo de reencontros, de tempo en familia e, por suposto, dunha boa paparota. Porque o que hai que facer no día de Nochebuena, comer hasta encher. E pois se reventamos é o mismo.